Que tal, saúdos? Terremoto político en Ribeira. O PP alíase con 4 dos 5 concelleiros do PBBI para desaloxar da alcaldía o nacionalista Luís Pérez Barral a través dunha moción de censura. Os de Vicente Mariño pasarían de estar dentro dun tripartito co BNG e o PSDG a converter en alcaldesa a Mariola Sampedro. Vémolo de contado, xusto despois dos titulares. 14 detidos, dos cales 12 xa ingresaron en prisión e preto de 4 toneladas de cocaína incautadas. Este é o balance que deixa a Operación Saona. A investigación iniciouse o pasado mes de agosto tras detectar unha posible organización criminal dedicada ao transporte de droga a gran escala asentada en Outes. Acordo entre o Goberno local de Vilagarcía e o BNG para sacar adiante os orzamentos municipais que ascenden a 39,4 millóns de euros. Vanse aprobar no pleno deste xoves. No documento asinado hoxe recóllese tamén un compromiso para sacar adiante as contas de 2026 no primeiro trimestre do ano que ven. En marcha a campaña de vacinación da gripe e da COVID na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Aquí o dispositivo comeza cos usuarios das residencias e centros de discapacidade. Son 26 centros que contan con máis de 1.400 usuarios. O Concello de Pontevedra desenvolverá máis de 60 actividades entre outubro e abril no mercado de abastos. Estarán centradas na cultura culinaria englobadas baixo paraugas do programa Pontevedra Capital Gastro, un proxecto que busca consolidar a cidade como referente gastronómico galego e ao tempo dinamizar a primeira planta do mercado. E a 37ª edición da Festa da Ameixa de Campelo encheu poio de visitantes, esgotou as 1.500 racións dispoñibles. Mais alá da parte gastronómica, a festa ofreceu distintas propostas musicais e, como xa é tradición, rendeuse homenaxe ás mariscadoras que se xubilaron no último ano. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa moción de censura en Ribeira. Bueno, hai mesas que viña soando con forza e agora os ruxe confírmanse esta mesma tarde coa presentación dunha moción de censura en Ribeira. O Partido Popular xunto con 4 concelleiros do PBBI asinan un documento que previsiblemente vai desaloxar da alcaldía o nacionalista Luís Pérez Barral. Os últimos capítulos da política municipal en Ribeira xa facían presaxear a moción de censura presentada este mediodía. Os 10 edís do Grupo Popular xunto con 4 do PBBI, todos a excepción de Juan Luis Furones, asinaron o documento que se presentou pasadas as 2 da tarde. Entre as cuestións que motivan esta moción de censura, tanto PP como PBBI inciden na falla de transparencia e de diálogo a hora de consensuar temas de interese xeral. Estamos a facer unha moción de censura, neste caso, pois contra un alcalde tamén, que creo que o señor Pérez Barral, que nunca asumiu a responsabilidade e o honor que supón gobernar Ribeira, dende logo que o deixou patente, faltando sobre todo pois a eses principios dos que tanto presumía dende a bancada da oposición, como eran o diálogo e o consenso. Creo que iso é pois o máis básico para comenzar a facer unha nova etapa en Ribeira. Creo que hai que contar con toda esa masa social que nos ten que acompañar, pois, como digo, nesta nova andaina, e a partir de aí, pois, temos que poñer de manifesto que tanto o Partido Popular como o Partido Barbanza Independiente, neste caso, pois, o Partido Popular, o partido que represento, non podíamos consentir ver como Ribeira, pois, seguía caendo en picado, non podíamos consentir ver como en Ribeira, pois, estaba sumida nunha parálisis de infraestructuras, estaba pois sumida nun retroceso do que non éramos dende logo pois merecedores nin merecentes, e creo que este paso pois é importante para cambiar o rumbo da nosa cidade. Para os socios de goberno, esta dinámica derivou nunha perda progresiva de confianza que se fixo evidente a partir de finais de xullo, coa crise aberta pola instalación das festas e posteriormente coas subvencións nominativas a entidades. Diría que es determinante el incumplimiento importante de compromiso de transparencia, falta de respeto a los acuerdos presupuestarios. Nos podrá decir después la concejala de Economía y Hacienda que cantidad de gastos, cuando llegaban a las manos de mi compañera, ya estaban consignados. Digamos, también ha habido una escasez de diálogo.
bueno, cada partido tiene su forma de gobernar, cada partido tiene su forma de actuar, pero yo he visto en el Partido Nacionalista, en el BNG, una falta de diálogo. Sin embargo, pues hacían una buena labor por debajo para distribuir o hacer una red lo máximo posible clientelar en Ribeira. Podría decir que ellos, en vez de 5 concejales, tenían 6 concejales, porque yo creo que desde la Secretaría de Alcaldía también se ejercía otra concejalía. Con lo cual, estábamos viendo que la red nacionalista en Ribeira se estaba extendiendo más allá de lo que nosotros entendíamos. Pola súa banda, o actual alcalde cualificou de bochornosa a operación que atribúe a intereses partidistas e non ao ben xeral da cidadanía. Responsabiliza o PP de promover esta moción co único obxectivo de desaloxar da alcaldía aos nacionalistas. O pleno para o debate da moción celebrarase o día 13 de outubro ás 12, tal e como establece a normativa de réxime local. Se todo segue segundo previsto, será a popular María San Pedro quen releve a Luís Pérez Barral á fronte do Concello. Acordo entre o Goberno local de Vilagarcía e o BNG para sacar adiante os orzamentos municipais. O alcalde da cidade e o voceiro nacionalista asinaron esta mañá un acordo que lle permite aos socialistas sacar adiante no pleno deste xoves as contas, que van a ascender a 39,4 millóns de euros. No documento asinado hoxe recóllese tamén un compromiso para sacar adiante tamén as contas de 2026 no primeiro trimestre do ano que ven. Este é o momento no que o alcalde de Vilagarcía e o voceiro do BNG asinaban o acordo que lle dá luz verde aos orzamentos da cidade para este 2025, unhas contas que ascenden a 39,4 millóns de euros e que serán aprobadas no pleno deste xoves. O BNG poñían sobre a mesa unha serie de condicionantes entre os que estaba pois o establecemento de algún tipo de gravame fiscal para as vivendas de uso turístico nunha situación especialmente delicada para a cidadanía de Vilagarcía como encarecemento da vivenda en alugueiro, e o segundo gran condicionante era o de que, estando xa no derradeiro trimestre de 2025, pois había que asegurar as inversións para poñer remate a este exercicio fiscal, digamos, e, en segundo lugar, que foran ligadas aos orzamentos de 2026. O alcalde celebra a estabilidade do Executivo Socialista apoiándose no BNG este ano e o que ven. Para aprobar os orzamentos do 25 e tamén con compromiso xa para os 26, dando estabilidade ao día a día e, dende logo, estabilidade orzamentaria ao Concello de Vilagarcía que é necesaria. En primeiro lugar, quero dar as gracias ao BNG por haber chegado a este acordo, por esta oposición que, sendo exixente, está sendo constructiva, sempre con propostas e sempre dispostos a chegar a acordos. Entre as achegas incorporadas ao documento deste ano contémplase un gravame para as vivendas de uso turístico. De alguna maneira que hai que correxir esa intromisión no mercado de alugueiro a través de algún tipo de ordenanza fiscal. O punto de partida nestas negociacións foi pois establecer a prioridade en sí. E a partir de aí hai que buscar a fórmula máis acaída e a fórmula que teña mellor encaixe xurídico. Con todo, socialistas e nacionalistas recoñecen que será difícil executar todo plasmado no documento asinado esta mañá a estas alturas do ano. De aí a importancia, din, de ir avanzando o traballo para sacar adiante no primeiro trimestre do ano que ven os presupostos de 2026. E outro acordo, neste caso por unanimidade no Parlamento de Galicia para lograr a posta en servizo da Unidade Operativa contra o Lume de Rianxo antes de que remate este ano. Na iniciativa presentada polo BNG, acordouse instar a Xunta a dotar a esta infraestructura dos medios necesarios para comezar a traballar. O BNG vende a acadar o acordo unánime no Parlamento para a posta en servizo da base de unidade operativa de extinción de incendios de Rianxo antes de que remate o ano. Así instarán ao Goberno da Xunta a dotar esta unidade dos recursos necesarios para que comece a funcionar en condicións. A este respecto, a deputada nacionalista Rosana Pérez recriminoulle ao Goberno autonómico que abrira a base sen rematar o pasado 7 de agosto, no medio da vaga de lumes como unha manobra propagandística. Pleno 7 de agosto, plena bronca e pleno problema dos incendios neste país, vase a medio rematar e ábrena pola porta de atrás. Ábrena pola porta de atrás. O sea, abren a porta de atrás, deixana aberta para decir que a base está aberta. Non vaya a ser que veña alguén e diga e levan 3 anos aí e ainda non acabaron eso, que é a verdade, porque volvolle a convidar, señor Rodríguez, vostede chamoulle as persoas que están ali, según di vostede, pero eu convídolle a que vaya ali,
a que vaya ali, que se persone ali, corpo presente e comprobe como está a base. E entón vemos cal é a maniobra da Xunta de Galiza. Absolutamente acosada pola súa propia incompetencia duns lumes neste verán tamén, como tantos outros veráns, e evidentemente atendendo a todos os focos, non de lume, a todos os francos de propaganda que lle poden coller, digamos, nas berzas, non? Os nacionalistas insisten nos reiterados incumprimentos e retrasos que sufriu esta instalación dende que se anunciara a súa construción en novembro de 2022. As obras comezaron en maio de 2023, coa previsión de estar operativa en novembro dese mesmo ano. A comezos de 2024, o señor conselleiro de Medio Rural visita, como non, o Concello de Rianxo. Non iba só, iba acompañado dunha chea de cargos da Consellería de Medio Rural, non? E nese momento, a comezos do 2024, a Xunta aínda mantiña públicamente que a búo da comarca do Barbanza estaría operativa para a tempada de alto risco de lumes do verán dese ano, para o ano 2024. E dicía que se remataría no primeiro trimestre de 2024. Bueno, poden pasar vostedes por ali e xa nos din se está rematada. Desde logo, posta en funcionamento non está, pero xa nos din se tal e como está rematada, se vostedes a consideran rematada. Iso que era a promesa para o primeiro trimestre de 2024. E aínda da política, o PP de Pontevedra exixe que se desatoe o proxecto do nó de bombeiros. A formación denunciou hoxe un ano de parálise destas obras dependentes do Ministerio de Transportes. Os traballos comezaron o 29 de xullo de 2024 e contaban cun prazo de execución de 14 meses, pero sobre o terreo a actividade está paralizada dende hai máis de 10 meses. O proxecto, que supón a remodelación do enlace norte da AP9, conta cun orzamento de máis de 9,5 millóns de euros. Na súa condición de senadora, tamén concelleira popular Pepa Pardo trasladou o 26 de xuño deste ano dúas preguntas ao Goberno Central para coñecer en que data se prevé que se retomen as obras e cal será o seu sobrecusto. A resposta chegou ao PP hai 7 días, se explican os populares, sinala que o Ministerio está tramitando unha modificación de contrato de remodelación por causas xeotécnicas. La parálisis es total, y es total porque tenemos un gobierno y especialmente un Ministerio de Transportes que está dedicado en cuerpo y alma a tapar la corrupción que asedia al Partido Socialista. Pero el problema es que tenemos también un alcalde y un BNG que están dormidos, que no hacen absolutamente nada por reclamar que estas obras se retomen y que Pontevedra tenga los servicios que necesita. Esta es una obra clave que lleva siendo una demanda histórica de la ciudad de Pontevedra. Y si Pedro Sánchez tiene abandonada Pontevedra, tenemos además a Lores, que ni pregunta ni se interesa. Es indignante que el alcalde no haya preguntado cómo están las obras del Gobierno Central en Pontevedra, que no haya exigido su cumplimiento y sobre todo que los pontevedreses no sepamos a qué atenernos. Ni Pedro Sánchez hace nuevas obras, ni Pedro Sánchez las que tiene comprometidas de gobiernos anteriores las ejecuta, y cuando las ejecuta mal y están abandonadas, y Lores no hace absolutamente nada para preguntar cómo están. Y hay que recordar que son gobierno apoyados por el BNG. 14 detidos, dos cales 12 xa ingresaron en prisión e preto de 4 toneladas de cocaína incautadas. Este é o balance que deixa a Operación Saona desenvolvida de xeito conxunto entre a Policía Nacional e a DEA estadounidense. A investigación iniciouse o pasado mes de agosto tras detectar unha posible organización criminal dedicada ao transporte de droga a gran escala asentada en Outes. A raíz das pescudas iniciais estableceuse un dispositivo de vixilancia por toda a costa galega que culminou o 13 de setembro co achado dun alixo de 3.650 kilos de cocaína. Parte da droga foi interceptada nun dos vehículos que a transportaba, mentres que o resto apareceu a mañá seguinte nunha praia do municipio. Posteriormente leváronse a cabo 18 rexistros nas comarcas do Barbanza e do Salnés. Ademais dos detidos, entre os que figuran os 3 tripulantes do narco submarino, a operación saldouse coa incautación de preto de 55.000 euros, 2 embarcacións, 5 vehículos e un remolque, 33 teléfonos, equipos de transmisión e diversa documentación.
Máis asuntos, a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, a Adega e a CIGA van da man na loita contra Altri. Hoxe anunciaron o inicio de accións legais conxuntas por medio dun contencioso administrativo contra a denegación do recurso de alzada que pedía o arquivo do expediente de solicitude de concesión de augas para Altri por ter transcorrido o prazo máximo legal sen que a Xunta o resolvera. Segundo indicaron, na tramitación da concesión de augas de Altri, o regulamento do dominio público hidráulico fixa un prazo máximo de 18 meses para resolver, tras os cales a solicitude entenderíase desestimada. Ese prazo, explican, tería rematado o 30 de maio de 2020. Xa en febreiro de 2025 solicitaron a directora de Augas de Galicia que declarara a caducidade do procedemento, desestimando esta os recursos porque o transcurso do prazo para resolver unha concesión implica poder considerala desestimada, mais non determina o arquivo do expediente. Entenden que se trata dun intento obstinado da Xunta de seguir mantendo aberto un expediente a pesar do masivo e unánime clamor social contra Altri. Temos o apoio explícito de 7 cofradías da Ría de Arousa, que son exactamente Carril, Vilanova de Arousa, O Grove, a Illa de Arousa, Rianxo, a Pobra do Caramiñal e Cabo de Cruz, e todo o sector do Mexillón. E, evidentemente, as agrupacións de mariscadoras e mariscadores. Entón, bueno, con este apoio consideramos que o que estamos facendo é defender a calidade das nosas augas. A auga é o recurso fundamental para a sobrevivencia da ría e a calidade da auga do río Ulla é fundamental. Vamos agora ao contencioso porque na súa resposta en alzada a estas peticións reiteradas de arquivo do expediente, Augas, o Servizo de Tramitación e Autorización de Concesións, argumentaba que o procedemento é usual que se exceda dos 18 meses, pero que, aínda que se exceda, en ningún caso ese exceso se traduce en prexuizos para terceiros interesados. Pois nós, precisamente, o que dicimos é o contrario, que prexudica o interese público, en este caso o que invoca a Adega, o que invocaron as confrarías, as plataformas e as asociacións de produtores e produtoras, porque esa auga non la reclamábamos para nós, para poder facer o noso propio negocio pasteiro, reclamábamosla para que servira aos usos de abastecemento e aos usos ambientais tan necesarios e recoñecidos como prioritarios polo plano hidrolóxico vixente. Bueno, e a volta da publicidade falamos, entre outras cousas, do éxito da Festa da Ameixa de Campelo e tamén do impulso que lle queren dar ao mercado de abastos de Pontevedra, porque hoxe anunciaron máis de 60 actividades dinamizadoras entre outubro e o mes de abril. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas e a espera de a ver que pasa con esa moción de censura en Ribeira. O goberno local continúa a traballar e pendentes da tramitación da ampliación do polígono. O executivo está a cometer melloras no actual parque empresarial de Xarás. Ademais da pavimentación do acceso ao punto limpo, procederase a instalación dunha nova rede de pluviais. Os operarios da empresa Canarga SL iniciaron estes días os traballos para instalar unha nova rede de pluviais nos accesos ao Matadoiro e ao punto limpo de Xarás. O Concello de Ribeira destina 120.000 euros a esta actuación, moi necesaria dado o mal estado en que se atopaba o aglomerado, tanto da vía como do estacionamento público. É un investimento que imos facer dentro do Concello de Ribeira que se aproxima aos 120.000 euros e que conta con unha achega tamén da Xunta de Galiza para a mellora de parques empresariais. Esta actuación vai facer que esa esplanada, que agora mesmo ten unhas fochancas importantes, que ten un deterioro evidente, vai a contar por primeira vez cunha rede de canalización de augas pluviais e, por tanto, mellorar a confortabilidade de todas as persoas que se chegan a ese aparcadoiro para poder estacionar o seu vehículo e, por tanto, despois acudir aos seus postos de traballo.
Ademais da instalación da nova canalización, o proxecto contempla tamén a construción dunha cuneta no pé do noiro existente, o saneo da zona máis deteriorada e a pavimentación cunha capa de 6 centímetros de espesor que corrixirá as numerosas fochancas que supoñían un risco para a seguridade e o estado dos vehículos. Ademais, intentarase aproveitar esa actuación para mellorar algúns accesos e, por tanto, pois, esperamos que esta nova actuación permita aumentar a confortabilidade de todas as persoas que van ao polígono de Xarás traballar e deixar o seu vehículo nun espazo axeitado, sen fochancas, con recollida de augas pluviais e unha nova pavimentación. Os traballos xa en execución prolongaránse ao longo de todo o mes de outubro. E seguimos en Ribeira, onde o Concello deu a coñecer a súa proposta alternativa para a circunvalación. O estudo realizado polo enxeñeiro Román Gómez Fraiz contempla a mellora do trazado xa existente da estrada DP 7301 entre Xarás e San Roque. Esta vía conectaría co centro urbano a través dun novo enlace coas rúas Ameneiro, Mariño de Ribeira e Constitución. O estudo de alternativas avaliaba 3 propostas, das que esta foi a mellor clasificada tras analizar criterios funcionais, ambientais, territoriais e económicos. Implicaría un aforro de case 4 millóns de euros con respecto á proposta inicial e minimizaría a afectación ambiental e territorial. Tras a presentación pública, o proxecto será sometido ás administracións competentes para ser avaliado e avanzar así na dotación dunha infraestructura tan necesaria para Ribeira. Imos con outros asuntos. En marcha a campaña de vacinación da gripe e da COVID na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Aquí o dispositivo comeza cos usuarios das residencias e centros de discapacidade. Son 26 centros que contan con máis de 1.400 usuarios e 340 traballadores. Nun deles, a residencia de Campolongo de Pontevedra, a vacinación xa se realizou esta mañá. As residencias e centros de discapacidade concentran os esforzos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés na primeira fase da campaña de vacinación fronte á gripe e á COVID-19. Os 70 usuarios e 26 traballadores de Campolongo en Pontevedra e os 56 residentes e 8 empregados de Service Senior en Vilagarcía foron os primeiros. É importante vacunarse porque se ataca, non atacará con tanta brutalidade. É importante, moi importante. Hai moitos que non se queren vacunar, pero eu lles diría que sí. En Campolongo, tan só unha das residentes desbotou o ofrecemento de vacinarse. Unha usuaria explican que nunca participou en ningunha campaña anterior. A verdade é que os índices previstos de vacunación son moi bons e iso danos ánimos a que se manteñan ao longo da campaña estas datas. Hoxe, por exemplo, aquí en Campolongo, que teñen 70 residentes e 26 traballadores, a cobertura de vacunación da gripe e de COVID é o 99% en residentes. En traballadores vanse vacinar o 99% de gripe e o 75% de COVID. A vacinación estenderase nos vindeiros días aos máis de 1.400 usuarios e 340 traballadores dos 26 centros deste tipo da área sanitaria. Está previsto empregar case 3.000 doses de vacinas, 1.600 delas de gripe e case 1.400 de COVID. Esta semana teremos vacinado a todos os centros sociosanitarios. Temos previsto empregar máis de 1.600 doses de gripe e unhas 1.400 de COVID. Así que os datos son moi bons e animovos a todos a vacinarvos. Os nenos de 6 meses a 11 anos son os protagonistas da seguinte fase, que comezará o 13 de outubro. Neste caso, a poboación diana é de máis de 22.000 cativos. Este ano a novidade é que os de 2 anos ata 11 anos vai ser intranasal, co cual non teñen pinchazo. Animará iso a que os pais leven os nenos aos centros a vacinarse. Despois será a quenda dos pacientes inmovilizados, que serán vacinados nos seus domicilios por persoal dos centros de saúde. E a partir do 20 de novembro comezará a inmunización dos maiores de 60 anos. A campaña durará ata o 31 de decembro. Este ano sí que non hai grandes recintos, vale? Recordar que todo o mundo a citación vai ser igual, con SMS, recibirán un SMS no dispositivo móvil, que pode ser uns días, unhas semanas antes, e recibirán un recordatorio 2 días antes da cita, vale? Co horario orientativo e o centro de salud. Vacínase tanto en centros cabeceira como os periféricos.
Hoy es Ramón Cabanillas de Cambados acolle hoxe a xornada de presentación da nova campaña dirixida a previr riscos laborais nos traballos da viña. No encontro participou alumnado do ciclo superior de viticultura que se imparte neste centro. Recibiron información técnica recollida en dúas guías elaboradas por persoal do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia. Unha información que está disponible na internet e que tamén se fará chegar aos distintos axentes do sector. Ademais de persoal fixo e temporeiros, a iniciativa chega tamén a futuros traballadores deste eido, como é o caso deste alumnado cambadés. No relativo aos traballos na viña, reflíctense os riscos presentes na preparación do terreo ou nos tratamentos ás cepas, como a exposición ao sol ou ao frío, así como o uso de maquinaria como tractores ou rozadoiras, riscos de caída a distinto nivel ou manipulación de produtos fitosanitarios. Na guía específica para a vendima recóllense riscos asociados ao uso de vehículos a remolques, de aparellos elevadores ou de ferramentas manuais. A xornada foi inaugurada polo secretario xeral de Emprego da Xunta. Todos desexamos poder traballar, pero máis importante que poder ir a traballar é voltar a casa, voltar a xunto aos teus, os que te queren. Eso pasa pola prevención. Polo tanto, dende a Xunta de Galicia estamos facendo campañas informativas, formativas, e hoxe presentamos estas dúas guías para os futuros traballadores, os futuros organizadores, os futuros empresarios do mundo da viticultura, que teñan os mecanismos, os instrumentos para poder aplicar a prevención no seu día a día e non pecar de confianza ou non pecar de non ter os materiales, os EPIs necesarios no seu día a día. E un ano máis, a empresa Galiport reuniu nun xantar os seus clientes, socios e amigos. Preto de 200 persoas asistiron á convocatoria da empresa, que con máis de 40 anos de traballo conta na actualidade con máis dun 100 de traballadores e ao redor de 50 camións. Todo un referente no sector da loxística. Ao redor de 200 persoas acudiron un ano máis ao chamado de Galiport. A empresa celebrou o seu xa tradicional xantar anual rodeado de clientes, socios e amigos. Este é un evento que organizamos un pouco, por decirlo así, festeiro, para podermos intercambiar opinión, xuntarnos aquí amigos, empresarios que ao mesmo tempo conocen outra xente. Bueno, pois o que empezou como unha cousilla pequena, pois estáse convertindo nun evento que ten moi boa aceptación. Con este evento, os responsables de Galiport agradecen a confianza dos que veñen empregando os seus servizos de transporte do sector da loxística nos seus máis de 40 anos de traballo. Unha multinacional que presta os mesmos servicios e que agora, incluso con elas, queres chamar a 6 da tarde e vas a falar con a máquina. En Galiport, eu ahora mesmo como responsable, meus irmáns, meu pai, o teléfono está aberto 24 horas, 365 días ao ano, para intentar axudar donde faga falta. Hai que saber diferenciar o material que tes, se aceite de oliva, se girasol, se o que sexa, non? Entonces hai que poñerse un pouquillo ao día nos diferentes terrenos que tocamos. Céntranse no seu traballo, pero non deixan de ter a vista posta no contexto nacional e internacional que tanto lles influe a eles e aos seus clientes. O conflito dos aranceis é, por exemplo, unha das cuestións que este ano puxeron en alerta o sector. Cada ano é un novo reto, non? É dicir, é novos riesgos. Moitas veces, pois, ao mellor de noite saca o sono, porque a verdade é que os tempos non acompañan, vale? Moi cautos e con algo de medo, porque non depende xa solo do bo ou mal facer noso, senón que dependemos hasta da política nacional e de exterior. Non? Pero este contexto incerto non desanima a Galiport na súa aposta por seguir crecendo. Xa ten en marcha a construción dunha nova nave na cidade de Compostela. A previsión é que poida estar operativa en marzo do vindeiro ano. Para nós, sin lugar a dudas, é dicir, é un cambio moi grande nos máis de 40 anos que levamos, unhas instalacións onde vamos a agrupar, é dicir, ahora temos moito disperso, non? Vamos a concentrar moito traballo nesa nave, logística nesa nave, personal nesa nave. Entonces, bueno, poderemos ofrecer outros servicios, como te iban a acabar de decir, pois outra modernización, un pouquillo poder poñerte pois ao día no avance, non? Con sedes na Coruña, Vigo, Santiago e o Porto, Galiport conta na actualidade con máis dun 100 de traballadores e ao redor de 50 camións na súa flota.
A Pobra volveu mirar cara ao seu pasado na 8ª edición das xornadas de divulgación A Pobra no Tempo. Durante a súa celebración, o alcalde anunciou o inicio inminente de dúas escavacións arqueolóxicas na Corte do Santo e no Castro da Proa de Posmarcos. 4 conferencias integraron o programa de A Pobra no Tempo, unha cita anual na que os pobrenses teñen ocasión de coñecer máis a fondo a súa historia. Fixeron o da man de investigadores como Miguel Conde, quen afondou na toponimia do municipio, ou Nati Rei, que abordou na súa ponencia os ritos relacionados coa fertilidade e a perda témpera nos cruceiros e na cultura popular. O historiador Manuel Gago recuperou a memoria perdida das árbores, mentres que José Manuel Vázquez Lijo expuxo a historia das primeiras migracións de pioneiros pobrenses cara ao continente americano. Ademais destes relatorios, o Concello da Pobra segue a avanzar na recuperación da súa historia con 2 proxectos de investigación arqueolóxica que darán comezo nos próximos meses. En esta liña, quero anunciarvos que nos próximos meses van a realizarse 2 estudos que consideramos cruciais para coñecer aspectos da nosa historia que están perdidos e que únicamente podemos recuperar mediante a investigación e a excavación arqueolóxica. Estou a referirme á segunda fase de investigación na Corte do Santo. Xa sabedes que o ano pasado pois realizamos unha primeira fase. Este ano vamos a acometer unha segunda intervención, seguramente a última tamén, porque pouco máis vai a quedar que escavar, pero xa vamos a ter unha idea moi clara e precisa e completa dese xacemento. Tamén vamos a iniciar o estudo arqueolóxico no Castro da Croa de Posmarcos. A primeira, ou sea, a investigación e a excavación da Corte do Santo, pois vai con cargo ao Concello. E no segundo caso, a intervención que vamos a facer na Croa, no Castro da Croa, é grazas á subvención que nos concede a Consellería de Cultura a través da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia. Tras as sesións teóricas, as xornadas remataron cunha andaina polos cruceiros de San Isidoro de Posmarcos que permitiu aos asistentes afondar nas lendas e rituais da parroquia. O Concello de Pontevedra desenvolverá máis de 60 actividades dende outubro ata abril do vindeiro ano no mercado de abastos. Estarán centradas na cultura culinaria, englobadas baixo o paraugas do programa Pontevedra Capital Gastro, un proxecto que busca consolidar a cidade como referente gastronómico galego e ao tempo dinamizar a primeira planta do mercado. Dende outubro deste ano ata abril do 2026, Pontevedra encherá o gastroespazo do mercado de abastos de actividades. Máis de 60 celebraránse neste espazo, baixo o paraugas do proxecto Pontevedra Capital Gastro. E o que pretenden é convertir o mercado de abastos no epicentro da cultura culinaria da nosa cidade. Para nós é un proxecto importantísimo e decidimos focalizalo neste equipamento, porque entendíamos que a forma de darlle vida era a través de actividades. Serán 6 propostas. A primeira delas aposta polo Camiño de Santiago. Chámase Mesa do Camiño e engloba case 30 encontros culinarios para peregrinos. O primeiro será o día 9 de outubro. A Mesa do Camiño son 24 mesas nas que se vai a convidar a todas aquelas persoas que estén desenvolvendo o camiño portugués e que estén aloxadas nos albergues de Pontevedra, albergues e hotéis, a degustar unhas fantásticas mesas temáticas que serán desenvolvidas por mulleres e homes, cociñeiros e cociñeiras pontevedreses. O Concello recuperará o espírito da 7ª feira cun novo mercado creativo. Tamén se converterá o gastroespazo nunha sala de proxeccións coa estrea dun festival de cine gastronómico. Con 12 proxeccións de cinema comentado. Nestas proxeccións o que vamos a facer é comentar a película dende un punto de vista gastronómico, é dicir, con show cookings, con catas, en relación a libros sobre os que se basean as películas. Este primeiro andar da praza será tamén o espazo do mercado do emprendemento, que ofrecerá as súas instalacións para que 15 cociñeiros emerxentes poñan a proba os seus proxectos. Ademais, haberá un ciclo para a promoción de novos talentos da cociña atlántica. O último dos programas será o Pontevedra Gastrofest, ofrecendo festas gastronómicas ao redor do magosto, o entroido e a Semana Santa.
Polo tanto, poñendo a andar este PSTD, centrando, que foi o que decidimos facer, a actividade no mercado de abastos e pois puidendo volver a dotar de vida un equipamento tan emblemático como é o noso mercado. Esta programación englóbase no plan de sustentabilidade turística en destino co que Pontevedra recibiu fondos europeos Next Generation. En concreto, o Pontevedra Capital Gastro conta cun orzamento de case 393.000 euros. A 37ª edición da Festa da Ameixa de Campelo encheu pollo de visitantes e esgotou as 1.500 racións dispoñibles. Domingo foi a xornada na que máis racións se repartiron. Mais alá da parte gastronómica, a festa ofreceu distintas propostas musicais para todos os gustos. Como xa é tradición, rendeuse tamén homenaxe ás mariscadoras que se xubilaron no último ano. A Festa da Ameixa de Campelo deixa bo sabor de boca en pollo. Esta 37ª edición pechouse este domingo esgotando as 1.500 racións das 3 receitas dispoñibles, a mariñeira con arroz e con fideos. O domingo foi o día no que máis racións se despacharon, con colas continuas durante toda a xornada. Con todo, tamén foi destacable o bo ritmo de vendas do venres e o sábado ao mediodía. Ademais de veciñanza, entre o público atopamos visitantes de dentro e fora de Galicia. A cita incluiu distintas propostas musicais e a xa tradicional homenaxe ás mariscadoras que se xubilaron no último ano. Foi nun acto que se celebrou na xornada inaugural. Felicidades Argentina, Marisol, Justa, Pablo, Rosa María, Luisa, Cristina, Dolores, Ángela, Ana María, Mercedes e Esther. Eu espero que non quedara nadie atrás. En primer lugar, darvos a todos as felicidades por chegar ata aquí. Me decía a conselleira, si parecen jóvenes, efectivamente, é dicir, eu creo que a esencia da mariscadora e do mariscador é que, ademais de ser pois xente brava, xente traballadora, pois é xente con moito espírito. En total, 15 mariscadoras e mariscadores recibiron a Ameixa de Prata. Unha delas, coñecida por gravar vídeos amosando o seu traballo, dicía sentir ledicia, pero tamén tristura por unha etapa que agora remata. La tristeza de dejar mi trabajo, porque me produce mucha tristeza, porque yo ahí en el mar me liberaba, porque dicen, ¿cómo te puede gustar el mar? Me encantaba mi profesión, mi trabajo. Yo allí me liberaba de todos mis problemas. No acto de homenaxe que serviu tamén de arranque da festa, participou a conselleira do mar. A ameixa é pois un dos recursos máis valiosos que temos tanto na ría de Pontevedra como no resto das rías e do litoral galego. E por iso, pois aquí, en Campelo, se fai unha festa exclusivamente con este produto extraído por parte pois das mariscadoras, das traballadoras e dos traballadores destas 3 confradías e que xestionan a través pois, dunha ferramenta que é o seu plan de explotación. Un exemplo incuestionable de como se involucra eses traballadores na xestión do recurso e que é un claro exemplo do que é a nosa Galicia calidade. Ademais da Xunta, tamén apoia a Festa da Ameixa a Deputación de Pontevedra. Celebracións sen dúbida como esta son xa unha cita imprescindible no calendario de pollo, pero tamén de toda a provincia de Pontevedra. Unha festa especial, unha festa tan especial que moitas persoas das que estades aquí regresades cada ano e levades xa moitos anos. Non é doado que unha festa dure tantas edicións de xeito repetido. O alcalde aproveitaba o acto para poñer en valor a importancia desta festa para todo o municipio, que vai máis alá da parte lúdica. A Festa da Ameixa non só se queda na Festa da Ameixa, sino que para a semana se inician e se organizan unhas jornadas técnicas xunto co GALP, donde se vai a estudiar pois outro tipo de iniciativas para ter alternativas e para poder axudar e a mellorar a todo o sector e a todas as persoas que vivides del. De igual modo, non nos quedamos só nun fin de semana, sino que o que nos interesa é seguir comercializando o produto para que exista demanda e para poder incrementar esas capturas. Por eso, durante todo o mes de outubro, van a estar as xornadas gastronómicas. As xornadas gastronómicas da Ameixa desenvolveránse todas as fins de semana de outubro en 12 establecementos do municipio, ofrecendo ao público distintas propostas culinarias a prezos accesibles. Pois así cunha ración de ameixas marchamos. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.